A Policía Nacional investiga unha vaga de roubos no interior de coches en Santiago. Os ladróns actúan en garaxes e tamén en vehículos estacionados na rúa. Rompen as ventás e levan todo tipo de obxectos que se poden revender, mesmo as balizas V16. Hai decenas de vítimas na cidade. Creemos que está relacionado cos drogodependentes pola maneira de proceder e pola información que temos. Entón rompen a ventanilla e collen o primeiro que atopan. E o que nos sorprende é que parece ser que alguén está comprando xa tamén as V16 roubadas, porque é o primeiro que buscan, a V16. E outra cousa que nos sorprende é a documentación. A documentación do vehículo tamén a están roubando. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste mércores 22 de xullo. Na Audiencia Provincial de Pontevedra estáse celebrando esta semana o xuízo contra a banda que extraía cocaína nun laboratorio clandestino situado no concello de Oia. Os agora procesados foran detidos no marco dunha operación denominada Buchaca Gofre. Supostamente traían a droga dende América do Sur a Galicia e despois distribuíana por Europa cunha estrutura piramidal. A Fiscalía pide penas que suman máis de 50 anos de prisión para os principais implicados. Ve a la gente por la calle, los que son los vecinos, los empuja, y si son niños igual, si es gente mayor igual, y no hace más que insultar por la ventana a las 12, a la 1 de la mañana, por la parte de la terraza igual, y esto es un sinvivir. Fala dunha muller de Lugo que lle fai a vida imposible aos seus veciños. Asegura que a muller ten unha atitude agresiva, ameázaos, insúltaos e no último enfrontamento, este que están a ver, mesmo chegou a golpear un dos veciños. Xa denunciaron os feitos en comisaría e no xulgado. Hoxe hai romaría na parroquia de Santa Eufemia en Celanova, a Romaría da Madalena. A máis dos actos relixiosos e festivos propios deste tipo de eventos, moitos dos que acoden teñen outra motivación, a auga milagreira da fonte. Escoiten para que serve. Dicen que é moi abogosa das verrugas. Entón, pois, claro, chegar aquí, lavarte ben as maus, as verrugas, non se tes verrugas, senón, pois, lavaste igual, e beber a auguiña da Madalena, pois, é o que te vimos a facer. E se hai pan, porque hai xente que ven e deixa migas de pan, e comes un cachiño dese pan, deixas outro pan, é o típico, é o que facemos, o que levamos desde críos. É milagreira ou non é milagreira? É milagreira, eu tiña unha verruga e non a teño. Atoparon o corpo sen vida do mozo portugués de 23 anos que desaparecera o domingo arrastrado pola auga na desembocadura do Miño. O cadáver localizouno á primeira hora desta mañá unha embarcación da Comandancia Naval do Miño na zona en que o viran por última vez os seus acompañantes, entre Seixas e a Illa de Cabalos, na beira portuguesa. Rematan así de xeito tráxico case 4 días de busca intensa en que colaboraron numerosos medios galegos e portugueses. En Pontevedra esta semana celébrase o xuízo por unha operación policial do ano 2021 que acabou cunha trama que supostamente distribuía heroína e cocaína entre Ferrol e o Salnés. 7 dos 9 detidos na operación Buchaca Gofre sentan no banco dos acusados da Audiencia de Pontevedra e os xulga dende o luns pola súa suposta implicación na trama de narcotráfico desartellada no 2021. Dos outros dous, un pactou coa Fiscalía o primeiro día unha multa e unha condena de 3 anos de prisión e o outro non estará presente por alegar enfermidade. A instrución procede do xulgado número 1 de Cambados e a investigación culminou coa detención dunha decea de persoas en Cambados, Sanxenxo, O Porriño, Vigo e Ferrol. Segundo a acusación, os procesados do sur de Galicia surtían de heroína un ferrolán residente nun poboado que a distribuía por esa localidade. Nos rexistros participaron unidades especializadas da Garda Civil e da Policía Nacional e incautáronse de 5 kilos de heroína. Na operación atopouse un laboratorio que a trama tiña agochado no baixo dunha casa en Oia, onde se extraía cocaína impregnada en cartón que cruzaba o Atlántico en colectores. A cocaína procedía de América do Sur e xestionábana a través dun grupo dominicano e a heroína mediante un contacto en Turquía. Entre os procesados hai vellos coñecidos das causas por narcotráfico, entre eles un abogado vigués que estudou a carreira na prisión de Alhama e o que atoparon 1 kilo de heroína no rexistro do seu despacho. A Fiscalía pide 11 anos de prisión para 5 deles por un delito contra a saúde pública e integración en organización criminal.
9 anos para outros 2 acusados e investigase a outros 2 con domicilio en Ferrol por venda de drogas. En Santiago, a policía investiga os roubos no interior de varios vehículos estacionados. Nos últimos 15 días detiveron 4 persoas por estes sucesos. Neste aparcadoiro compostelán aínda poden verse as pegadas dun dos últimos roubos no interior de vehículos. Os cristais que romperon para acceder ao coche permanecen no lugar do suceso, debaixo das vías do tren, en Pontepedriña. O xeito de proceder dos ladróns, neste caso, é o mesmo que nos outros roubos dos últimos días. É romper a ventanilla e roubar o que poden dentro, non? Creemos que está relacionado cos drogodependentes pola maneira de proceder e pola información que temos. Entón rompen a ventanilla e collen o primeiro que atopan. E o que nos sorprende é que parece ser que alguén está comprando xa tamén as V16 roubadas, porque é o primeiro que buscan, a V16. E outra cousa que nos sorprende é a documentación. A documentación do vehículo tamén a están roubando. Xa son varios casos tamén nas que lle faltou, non? E despois todo o que atopan, algunha moneda solta. Segundo confirmou a Policía Nacional, estes casos levaron a detención de 2 persoas hai unha semana. Súmanse a outras 2 que arrestaron hai uns 15 días por sucesos semellantes, as que conseguiron coller porque utilizaron as tarxetas bancarias que roubaban para realizar compras. A situación preocupa os veciños das zonas afectadas. Esta zona do ensanche, estas rúas, parece que está sendo un pouquiño máis insegura do habitual. Moito delincuencia por aquí, había máis seguridade. Máis policías que registraron máis isto por aquí. Aquí, de hecho, por esta zona sí que hai mucha inquietud en cuanto a la inseguridad, sí. Ante estes casos, compre lembrar unha serie de consellos, como evitar deixar á vista mochilas, portátiles, móviles ou calquera outro obxecto de valor. Tamén é importante comprobar que se deixaron as portas e as ventas pechadas e sempre que sexa posible estacionar en zonas transitadas e iluminadas. Unha veciña de Lugo failles a vida imposible aos seus veciños. Segundo aseguran, a muller ten unha atitude agresiva. Ameázaos, insúltaos e no último enfrontamento mesmo golpeou un dos veciños. Todo teñen gravado e hoxe presentaron denuncia nos xulgados logo de facelo tamén na comisaría. Os seus veciños eles, en esta ocasión, mesmo o agride golpeando na cabeza co seu móvil. Cuando me voy al portal y tal, me empieza a pegar patadas, me empieza a dar puñetazos, me rompe la camisa, me echa las uñas, viene con el móvil, te lo pone en las narices, en la cara y te empieza a insultar y tal para que la empujes, es una provocadora. Denuncian os veciños que os insultos e ameazas son diarios. Venga, llamad a la policía, que lo que tengo aquí... Hai quen lle ofrece axuda, pero a muller sempre responde desafiante. Y se enfrentó a mí, y eso mismo, te intimida con el móvil, no te deja pasar. Viene hacia mí, cruza de acera, lo mismo, me pasa con el carrito por delante, que un día me lleva por delante. Os problemas de convivencia fan que algúns veciños estean pensando mudarse, algúns están a tratamento por ansiedade. Por la calle, los que son los vecinos, los empuja, y si son niños igual, si es gente mayor igual, y no hace más que insultar por la ventana a las 12, a la 1 de la mañana, por la parte de la terraza igual, y esto es un sin vivir. Pero yo tengo unos nietos, y con los nietos no los puedo dejar salir a la terraza porque insultó a mi hija. 6 veciños xa denunciaron os feitos na comisaría e esta mañá pediron no xulgado unha orde de afastamento. Pues esperemos que esto se zanje, que la internen, porque si está mal que la internen y que nos dejen tranquilos. Tendrá una patología, yo no lo sé, tendrá un psiquiatra, pero inteligente es. Una vez que nombras la policía, se esquiva. A mala relación remontase hai 5 anos. Estiveron tranquilos unha temporada que a moza foi vivir a outro lado, pero este ano volveu para coidar a nai e volveron os problemas. Quisimos falar da aparición de feces na piscina municipal de Guitiriz, o segundo caso que se produce na provincia de Lugo en pouco tempo. Casualidade ou non, en Friol acontecera o mesmo 48 horas antes. Sí, pero estas personas son mayores, lo que hacen es son mayores. Lo hacen con todo el conocimiento. Cando ti detectas heces na auga da piscina,
tes que cerrar automáticamente, retirar as heces da auga e facer un tratamento, unha hipercloración, facer un tratamento de desinfección moito máis forte do normal. Dous turismos bateron contra dous xabaríns esta mañá na variante de Marín, unha vía de alta capacidade. Os animais accederon á vía e romperon na calzada á altura de Ardán. Como consecuencia do impacto, un dos ocupantes dun vehículo resultou ferido leve. A nosa é a terceira comunidade onde se rexistran máis accidentes de tráfico con animais, só por detrás de Castela e León e Cataluña. No último ano, este tipo de sinistros aumentou case un 3% en Galicia. Os veciños de Fonteculler, en Culleredo, están fartos do deterioro que sofre unha das súas prazas máis céntricas. Levan anos reclamando o arranxo e a limpeza desta zona, pero todo segue igual. O que máis lles preocupa é o estado do pavimento, que xa provocou caídas, sobre todo de persoas maiores. A Praza Rodríguez Castelao é unha das máis céntricas de Fonteculler, en Culleredo, pero desde hai anos é un pesadelo para os veciños que lamentan o estado de abandono deste espazo. A simple vista ya se puede ver. No hay mucho más que decir. Se puede mirar por aquí cómo está todo esto, parque infantil, tema de palomas, que bueno, que es importante también por el tema de salud. Y bueno, y la plaza, yo creo que yo llevo viviendo aquí 30 y tantos años y no se le tocó a nada. Las hojitas resbalan mucho esas hojas si las pisas y todo. Las palomas, la gente que les da, vienen con bolsas de pan, tirárselas. Estamos abandonados completamente. Preocupa o estado do pavimento que xa provocou a caída de varios veciños. Lousas reventadas ou mal conservadas son os problemas máis visibles dunha praza que leva tempo sen que nela se realicen traballos de mantemento. Caí aí que no era capaz de levantarme en invierno. Resbalé y no había manera. Y encima era un domingo que no había ni un alma aquí para echarme una mano. Me hice herida en la rodilla, rompí la malla, pero bueno. Do Caín, Canena. Que non me pillas. Non a pillei o chan de narices. Rompín as gafas, cortei aquí na ceja e no moflete. Caídas de gente. Bueno, esto no se sabía qué colores tenía la plaza, porque era todo verde, del musgo que había. Pero tamén lamentan o problema de insalubridade que provoca a falta de limpeza. Nada, mira, las piedras llenas de cagadas de palomas, el sombrero del Castelao, todo. Porque veñen e danlles de comer, e viña de comer, e hai centos aí. Iso é completamente insalubre para os nenos e para os adultos. Nos últimos anos, a deterioración desta praza fíxose máis que evidente, polo que agora os veciños reclaman que se realice unha renovación do lugar. As fortes ondas e as aglomeracións de xente obrigan os socorristas e vigilantes da Praia das Catedrais a pechar o areal. Ocorreu a tarde pasada, cando o paso que dá acceso aos arcos rochosos quedou bloqueado, a xente comezou a sentarse nese punto que é moi estreito, e como non había sitio tamén se acumulaban en riba das rochas. A marea estaba subindo e a auga cada vez os cercaba máis. Ante a situación de risco, dende Medio Ambiente decidiuse pechar o acceso ao areal e pediuselles aos que estaban na área que fosen saídos de forma ordenada. Onte completouse o cupo diario de pases para visitar a praia. Son 4.812. Hoxe prevese que volva a estar chea. E onte falamos das queixas dos bañistas pola falta de boias nos areais de Cangas para separar a zona de baño da de tránsito de embarcacións. Mesmo aseguraban que esta carencia estaba a provocar situacións de risco. Pois ben, como ven nestas imaxes, o Concello comezou xa a colocar estes elementos nos areais de Rodeira, Areamilla, Liméns, Santa Marta e Nerga. Aparecen feces na piscina municipal de Guitiriz, non se sabe se por despiste ou mala idea, o certo é que é o segundo caso en 24 horas porque antes pasara en Friol. A casualidade alimenta a sospeita. Xulguen vostedes mesmos, hai nos mellor pensados. Eu supoño que serían os nenos, e que os pais deberían ter algo de cuidado. E quen é máis desconfiado? Que hacen esos son maiores, lo hacen con todo el conocimiento. Ha sucedido alguna vez en el País Vasco tamén, Coitei falar de eso tamén aquí coa xente, porque como tamén pasou en Friol, pero bueno, a mí ese reto non me parece correcto. Guitiriz e Friol, unha piscina que pecha antes de que a outra poida reabrir por excrementos na auga. A casualidade alimenta a sospeita.
Xa pasou o ano pasado un reto viral dos que saen en redes sociales, no que parece que a xente divírtese facendo estas cousas. Coñécese como reto do marrón. E bo marrón que é, primeiro efectos de tratamento. E o que tens que facer as bacterias é matalas, tens que eliminar as bacterias, calquera resto que esteña en contacto con elas, porque podría deixar, ao ser auga, podría deixar restos que podrían afectar as instalacións, aos propios filtros e estenderse na auga. Perdes máis ou menos 3 días. Tens que facer un análisis de laboratorio en donde non se detecten nin pseudomonas, nin as Escherichia, a outra bacteria. E marrón tamén para os usuarios, máis aínda en concellos do interior, coas temperaturas disparadas e con poucas alternativas de ocio. Pues te quedas sin nada. Claro, una buena alternativa, sobre todo cuando hace estos calores, es o acercarnos a la playa o acercarnos aquí a la piscina. A mí pareceme unha falta de respeto, porque para a xente que vamos normalmente hai que cuidar as instalacións, que son para todos, as queremos aproveitar todos. Friol reabre o Xeguitriz tamén, ambas confiando en non máis retos en Graza. Son algúns dos participantes dunhas xornadas dedicadas a reparar o choupán Fainotí. A actividade enmárcase no encontro de embarcacións tradicionais que se celebra na localidade de Pontevedresa de Bueu ata o 26 de xullo. Tamén hai charlas, demostracións de pesca artesanal e saídas para navegar. De seguida vemos máis sobre esta proposta que mira a tradición mariñeira, aquí no Galicia Noticias. Outra proposta xa consolidada no verán galego é a Feira das Maravillas que arrancou hoxe na Coruña. Andrea, contanos que é o que podemos atopar nela. Pois xa van 30 edicións desta Feira das Maravillas. Durante un total de 5 días a cidade da Coruña volta á época do medievo. Nesta primeira xornada arrincou co tradicional desfile con personaxes de época, con cabezudos, bufóns, tamén malabaristas, que percorreu toda a cidade bella dende a Praza da Azcárraga ata aquí, ata a céntrica Praza de María Pita. Ao longo de toda a cidade bella podemos atopar unha chea de postos de artesanía, cun montón de pezas de xoiaría, tamén por suposto gastronomía galega, empanadas, pulpo, viño galego daqui da terra. Como dicimos, un total de 5 días desta feira con unha extensa programación que tamén trae moitos concertos. Todos los puestos ves las cosas y te transmiten a la época medieval, como si estuvieras en un libro. Claro, nos trasladan medievo medieval, como tú has dicho, medievo medieval. Además, venimos de Extremadura, venimos de Cáceres y hoy nos está encantando. Es la primera vez que estamos en Coruña. Esto nos lo hemos encontrado un poco así de casualidad y, joder, una pasada, la verdad. Está ben montada este ano, hai bastantes máis cousas que o ano pasado, sí. Está super ben, estes grupos de música son fantásticos, a min estes encantaronme. De postos que hai, a xente tocando música tradicional, a mí pareceme precioso, a verdad. En San Martiño, na parroquia de Santa Eufemia de Celanova, viven hoxe unha xornada na que, como é tradición nas romarías, mesturan a devoción coa gastronomía e a festa. Pero nesta da Madalena, existe ademais a crenza popular de que a auga da súa fonte ten poderes curativos, especialmente para as verrugas. É parada indispensable para todos os que se achegan á festa. Dende primeira hora van chegando os peregrinos á Igrexa da Madalena. Hoxe ergueronse cedo e veñen dende Celanova, dende Quintela, dende as aldeas de arredor para Din a acompañar a Virxe no seu día. Dende Celanova veño. É o primeiro ano que estou para Madalena e decidín vir andando. Pero nesta Romaría da Madalena hai unha parada obrigada para todos antes de chegar á misa. Esta fonte ao pé do camiño, apenas uns metros da igrexa. As súas augas son quen aseguran de curar as verrugas. Dicen que é moi abogosa das verrugas. Entón, pois, claro, chegar aquí, lavarte ben as maus, as verrugas, non se tes verrugas, senón, pois, lavaste igual, e beber a auguiña da Madalena, pois, é o que vimos a facer. E sei pan, porque hai xente que ven e deixa migas de pan, e comes un cachiño dese pan, deixas outro pan, é o típico, é o que facemos, o que levamos desde críos. Nesa fonte eu lavei unha verruga que tiña un de meus fillos nunha rodilla, será coa solidade, será o que sea, pero a verruga foiselle. É milagreira ou non é milagreira? É milagreira, eu tiña unha verruga e non a teño. O ritual é ben coñecido, sen importar a idade, e mesmo hai quen asegura beber estas augas durante todo o ano. Nos levamos agua todos os días que pasamos para Celanova, levamos sempre a garrafa de agua, e temos 2 pozos, pero bebemos desta que nos parece mellor. Sí.
Por si acaso. Por si acaso, a veces fai algún milagro tamén, nos pon más novas e máis... e nos deixa po ano que ven poder vir outra vez. Con veciños chegados das aldeas de boa parte da parroquia, a festa serve tamén para reencontrarse cos amigos. Nos parto llevámoslo a pasar aquí. É o día da Santa, vámoslo disfrutar aquí. Hoxe non os outros traballos témolos aparcados. 2 semanas, se Dios quer, volvemos. A xornada festiva prolongarase durante todo o día á sombra da Carballeira. Sempre din que a calor o permita. Imos agora ata Ferrol, que deixou de ser a cidade descoñecida para moitos a conquistar cada verán turistas chegados de diversos sitios de España, mesmo do estranxeiro. Chegan atraídos pola ampla variedade de atractivos históricos, culturais e pasaxísticos. Unha información da que lles imos falar dentro dun segundo. Antes, imos cunha curiosa iniciativa de restauración de embarcacións no Concello Pontevedrés de Bueu. Fixeron unha petición, botaron a man nos traballos de reparación do Choupán, unha antiga embarcación construída no estaleiro de Purro de Bueu, xa inactivo, dende onde mirar e valorar o patrimonio mariñeiro. E mirámolo. Pasábamos por aquí por el paseo marítimo y nos ha llamado la atención estos barcos y los niños querían entrar y nos hemos encontrado con que había una actividad de reparar los barcos antiguos. Me gustaría aprender cómo se hacían los barcos antiguos y cómo se arreglaban. O noso obxectivo foi sempre defender a cultura marítima, dende as embarcacións, a tradición oral. O asteleiro de Purro, por suposto, sempre foi para nós unha identidade, sempre estivemos na loita para defendelo. Estamos aquí pois intentando involucrar a xente da vila para que participe na restauración do Choupán. Y sí, es muy importante que entiendan, ya que nosotros venimos del interior, pues que aprendan, pues por lo menos eso, cómo se construían las embarcaciones y dónde pescaba y con qué pescaban los marineros de aquí. A convocatoria realizada para cativos e maiores pola Asociación dos Galos é unha actividade participativa para realzar os procesos artesanais e divulgar o estaleiro de Purro como motor cultural. Costaba mucho hacer los barcos con las herramientas antiguas que hay expuestas y la preciosidad que queda al final, después de estar tan viejo y estropeado. De coñecelas e de saber que hai detrás, que historia hai detrás. Bueno, a ver, a historia non podemos esquecernos da historia porque é moi importante. Eu sou mariñeiro, meu abuelo era mariñeiro, sabimos dunha historia, este pueblo naceu no mar, do mar. Un proxecto continuo de rehabilitación que lle dá unha nova vida como presenza da memoria mariñeira a xeito do relingado de velas. Imos xa con eses atractivos turísticos da cidade da comarca de Ferrol que fai que teñan agora mesmo un 85% de ocupación hoteleira. Ferrol foi un dos grandes segredos da costa galega, porén esa tendencia está a mudar nos últimos veráns de xeito notable. Moita xente, sí que notamos que cada vez a xente ven máis tempo. Antes a xente viña pasar só o día, ver a cidade, e agora nos atopamos que ven xente pasar unha semana, 15 días e incluso o mes inteiro. E nesta oficina estamos xa preto das 1.500 persoas atendidas. No mes de xullo. No mes de xullo, sí. Os que veñen de veraneo proceden especialmente de comunidades como Madrid, País Vasco, Andalucía ou Castela e León. Venimos de León, que nos cuenten un pouco qué es lo que hay que ver aquí. Sabemos que hay un museo marítimo, algo de naval, y hay alguna cosa más, alguna iglesia, alguna cosa que nos gusta ver. Yo estoy entre Madrid y Venezuela. Tenemos 4 días acá. Ya hemos hecho un recorrido, hemos estado en un río que tiene una cascada espectacular, nos ha encantado. Aquí estamos moi acostumbrados a grúas, a todo o tema militar, pero a xente de fora, pois eso non está acostumada. Entonces sí que a visita estrela, as visitas guiadas que temos no verán, a visita estrela ao Arsenal Militar. Logo o Castelo de San Felipe. Muy bonito, muy impresionante, aparte de que ayer cuando hicimos el recorrido en el barco nos contaron un poco de la historia, todo, tanto el puerto, el castillo, las zonas aledañas. E tamén pola nosa gastronomía. Pues el pulpo de aquí e algún marisco, sobre todo. E este auxe do turismo reflíctese tamén na ocupación hoteleira. Ya llevamos unos años que suele venir bastante gente
Y, por ejemplo, ahora en julio hemos tenido una media de un 85% de ocupación, más o menos, y en agosto, aunque aún no llegamos a esos números, pero esperemos que cuando se acerquen las fechas podamos tener esa ocupación o más. Así as cousas, lonxe da imaxe de cidade descoñecida, Ferrol está a vivir un bo momento de crecente proxección turística. Lonxe da masificación que adoita haber nas zonas de costa son cada vez máis os que optan por pasar as vacacións en zonas de interior. Buscan, sobre todo, tranquilidade, pero tamén pasar uns días rodeados de natureza e lugares de interese cultural. Se as vacacións son para descansar e relaxarse, non hai se cadra mellor destino que unha vila pequena rodeada de verde con interesantes recunchos que visitar e, máis aínda nestes tempos de grandes calores, un río que refresca o ambiente. Y la idea es también de buscar un poco el fresco. En Galicia hay mucho río y paseando al borde del río pues se encuentra uno fantástico, con el fresco, con la naturaleza y la tranquilidad. Lo que estamos viendo nos está gustando bastante, y luego pues eso, pues lo que hemos hablado, que no siempre tiene que ser costa, sino que también, oye, la ciudad interior, pues bueno, pues tiene sus encantos también, ¿no? Además no está masificado, es más tranquilo y al final lo pasas mejor. Fuxir da masificación da costa e das grandes urbes é outro dos incentivos que move o turismo de interior. É un verán un puño relaxado, hai xente no día a día, habitualmente, e é un turismo moi, como vos diría, pois, non moi masificado, pero con xente constante, non? Que lle gusta moito o interior, aposta por zonas moito máis tranquilas, non masificadas, e onde valora moito pois, o espacio natural e o elemento monumental e pois, a gastronomía. Unha opción que vai en aumento. De feito, Ourense foi a provincia que máis medrou en afluencia de visitantes no que vai de ano, máis dun 5% con respecto ao mesmo período do ano anterior. E medra tamén a oferta de aloxamentos para cubrir esa demanda. E a verdad que isto, canto máis integrado esta naturaleza, día de hoxe a xente máis o busca. Gusta esta tranquilidade, gustalle poder vir con mascotas, vir con nenos, poder salir, é dicir, outro tipo de oferta que non había antes. Xunto á natureza, a paisaxe e a gastronomía pesan tamén a riqueza monumental e os lugares de interese espiritual. Vamos a Santa María de Aguas Santas, que es peregrinaje, y después al Santuario de los Milagros, que es también peregrinaje. A xente aquí está moi ben situada para desplazarse pois tanto pois a Ribeira Sacra, o Canón do Sil, como a Baixa Limia, como a zona do Ribeiro. Pertenecemos a Ribeira Sacra, están os miradores a 14, temos o parque acuático que se pode ir andando, entón, bueno, tamén abarca moitas posibilidades. Menos tráfico, menos aglomeracións, menos balbordo, en suma, unhas vacacións idóneas para esquecer o estrés da vida cotiá. E para refrescarse no interior do país, ou piscina ou río. Se optan por un baño fluvial, ollo porque ten os seus riscos e compre ter en contra unha serie de recomendacións. Ca chegada da calor, son moitos os que ven no río a mellor opción para refrescarse. Moito espazo, agua fresquiña, moitas ventaxes nun río que, pola contra, pode dar tamén algún problema. Home, algunha vez hai algunha serpe ou así, pero, bueno, casi que escapan eles máis de nós que nos delas. Aínda que a principal preocupación atopámola na profundidade e nas trampas que agocha o río. El problema tamén en el río, al final, el suelo. El suelo es muy diferente al mar, ves cosas en el mar, en el río no ves casi nada. Puede haber rocas, puede haber árboles, puede haber troncos por culpa de las riadas. Tomar as precaucións, sobre todo no río ahora que está baixiño, a hora de lanzarse ou de mergullarse, sí. Ten moitas cousas, hai pozos que non os ves e pensas que vas pé e meteste tranquilamente e resulta que despois... Moito ollo tamén cas correntes. O mellor consello, seguir sempre as instruccións dos socorristas. En canto aos nenos, cuidado. Es mejor que a partir de los 12, 13, que ya estén ahí, que ya sepan nadar y ya se puedan desenvolver un poco y tal. Ahí sí que de verdad, ahí ya pueden apartar un poco los padres y tal. Pero de menos, no. Porque al final también, pues bueno, no, al final los padres también están un pouco preocupados por meterse al río e tal, e solos, al final. Trampas e preocupacións que non teñen por que nos sombrecer a xornada. Se facemos caso ás instruccións, gozaremos dun gran día. El río está súper bien, es súper seguro y nos ha gustado un montón y el agua está perfecta, o sea que os tenéis que bañar. Así que xa saben, a hora de meterse no río, sentidiño.
Pois así chegamos ao remate do Galicia Noticias. Sigan con nós, que xa está aquí Marta de Arriba co Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.